Bueno, boa tarde. Vamos a empezar este segundo día das cuartas xornadas sobre o Entroido de Galiza. E os que non sodes de aquí, vistedes que nos aínda estamos no Entroido, foi debido ao mal tempo, entón se retrasaron e se desplazaron todos os actos de desfile, comparsas. O Entroido de Pontevedra é un típico carnaval urbano, non? Entón ten este tipo de actos. Hoxe temos igual que catro conferencias tamén moi interesantes. Vamos a empezar con Carlos Ares. Algúns de vos xa o coñecedes de outros anos, estivo ano pasado con nós tamén dando unha charla e unha conferencia moi interesante, e este ano ven a presentarnos un dos seus traballos, o último traballo no que está agora investigando sobre o Entroido de Ourense, e creemos que é o suficientemente importante e interesante polo labor de compendio, recopilación e de investigación que merece a pena ser presentado neste foro, non? Para que non coñeza, Carlos Ares vive, bueno, non vive, pero é dunha zona onde o Entroido se conserva de un xeito máis rico e máis vivo. Falo das serras orientais de Galicia, de Viana do Bolo e toda esa inmensa cordal, non? Que Vilariño, hasta Tribes, todo ese epicentro do fenómeno cultural do Entroido, dos folións, dos boteiros, das máscaras e de outros personaxes que son nalgúns aspectos casi únicas, como os que nós rebautizamos como danzantes xiróvagos, non? Porque xiran. É investigador, etnógrafo, ten moitos traballos publicados sobre o tema do Entroido, colabora asiduamente nas revistas de divulgación como o do SIL, no especial que sacaron este ano sobre o Entroido, e é unha persona a tener en conta dentro deste mundo. Entón, sempre estamos atentos aos seus traballos para intentar ir dándoos a coñecer. Non me estendo máis para que el poda falar, e así na xornada de hoxe ter un pouco máis de tempo para preguntas e para un debate final, que creo que é máis enriquecedor. Entón, bueno, Toño, vamos a apagar un pouco as luces de aquí para que vexades ben. Mellor así, non? E pasolle xa o micro a Carlos. Ben, bueno, boa tarde a todos. Primeiro, obviamente, agradecer a Rafa e a Saga que me tiveran invitado outra vez a estar aquí para presentar este novo meu traballo. Bueno, todas as cosas, porque tampouco se me ocorre mellor foro onde poder presentar isto que agora estou facendo. Un traballo que fixen sobre as máscaras de todo, bueno, o noso recuncho ourensán, toda a representación, toda esa voráxine de, bueno, un compendio de moitas máscaras e personaxes que ali temos, e que eu dende o ano pasado, a raíz dun artigo que publiquei na revista da que falaba ahora a Rafa, do Entroido de Galiza, de OSIL, falo un pouco do que é o Entroido na provincia de Ourense. Entón, se me ocurre que estaría ben facer en principio unha recompilación de todos e poder desembocar eso no que sería unha guía de todos os personaxes que temos. Vale, para eso o que fixen foi, un pouco ser eu de Ourense, ser da zona, ser coñecedor, sempre é un pouco máis fácil. Pero despois, durante todo o ano, vas visitando, vas buscando as vías para poder atopar información, agora son moi grandes, non somente ir aos sitios ou falar ca xente, sino tamén a través da internet, obviamente, que vas conseguindo e te vas poñendo en contacto. E unha estar neste mundo, sempre ten contacto, se vai conseguindo cousas como estas. Este estudio está feito en 62 poboacións da provincia que están aquí relacionadas, están por orden alfabético, e en eles foi de onde eu recollín os diferentes personaxes ata un número de 135, que hai máis,
algúns repetidos, pero bueno, un pouco para, digamos que para ser o punto de partida, pois eu penso que todos estos pois son verdadeiramente representativos de toda a nosa provincia. Un pouco para presentarvos, antes de chegar ao que é o mapa final que eu fixen con todos os personaxes, bueno, pensei que sería o mellor máis dinámico aquí que os forades vendo un pouco por separado. Entón fixen unha clasificación, realmente clasificacións do que son as máscaras e os personaxes do Entroido, hai moitas, que si personaxes blancos, que si negros, que si representacións animais, que si máscara, bueno, eu fixen unhas un pouco para agrupalos para que as vexades un pouco máis grande e podemos ir, se queredes, pois, falando sobre elas un pouco por separadas. Fixen como unha especie de 6 categorías, onde tampouco todas suman as 135, pero sí que en principio, pois para que sexa un pouquiño máis que poidades ir vendo. Bueno, primeiro, pois poderíamos falar do que son as máscaras en sí, o que todos, digamos que cando pensamos no Entroido de Ourensán e pechamos os ollos, pois o primeiro que vemos pois son este tipo de máscaras. Están tamén, igual que as localidades, pois postas pois, por orden alfabético, obviamente non hai ningún orde, non hai nin máis interesantes, nin primeiras, nin segundas, sino, bueno, pois se me ocurre. Entonces aquí temos pois os boteiros de Viana do Bolo, Vilariño, Chocalleiro, Vilar de Bos. Bueno, supoño que moitos deles pois posiblemente os coñezades, non? Felos de Maceda, Felos de Esgos, que ainda co mesmo nombre son distintos. Explicar cada unha das máscaras podería facer, pero nos levaría toda a tarde, entonces case mellor. O que quería facervos hoxe é que virades un pouco pois a diversidade que hai, máis que nada que nos quedemos ca percepción fotográfica máis que o que alimentar de datos, porque eso, bueno, sería un estudio que espero que durante este ano e que para o ano que ven que este rematado, que sería esa guía de todos os personaxes do noso Entroido de Ourense. Bueno, pois temos as gárgolas en Celanova, labardeiros en Toén, as máscaras, máscara de Langullo de Manzaneda, que ainda que Langullo é unha aldea do concello de Manzaneda, bueno, e sendo as dúas máscaras iguales, bueno, pois teñen diferencias, vedes que a de Langullo pois sí que levan a cara tapada, os de Manzaneda son, e o que o pau a monca que levan na man pois tamén é distinta. Bueno, un pouco eso sí que entrar neso pois sería un pouco máis, que nos levaría máis tempo. Peliqueiros, Puchos de Buxán, Bandos, Troteiros, Bellaróns, Vergalleros, Zarramanculleiros, de Cualedro. Bueno, un pouco para que vexades o que serían o primeiro falar do que son as máscaras en sí, non? Despois teríamos pois unha segunda que se me ocurriu a mí, pois serían as representacións animais. Bueno, nun entorno rural como no que temos nesa zona, unha economía tan sustentada pois na gandeiría, neste caso, cheo de montes, unido eso pois, a todo o tipo de supersticións e crenzas que temos os galegos e que tanto nos enriquecen, pois, bueno, nos sale un plano pois, cheo de representacións de animais que tamén invaden o noso Entroido, non? Pois temos desde o gando vacún, morenas en Laza, a vaca en Sande, a vaca en Vilar de Bos. Esa foto, por certo, está feita a recollín o ano pasado na exposición Bos aí en Nocita. A vaca do Entrudio, tamén chamada morena, a vaca de Petín, o boi da Veiga, Xinzo de Limia, recuperado o touro. Despois, mascaradas como son a do Toureiro e o touro en Bidueira, no concello de Manzaneda, xigante o touro de Celavente, no concello de Obolo. Bueno, estos son mascaradas, o típico, non? Que sale unha persona que vai guiando o que é o animal tenta facer o mal, pero é sometido e correxido pola persona. Isto é un pouco máis ou menos o que son o que consiste en todo este tipo de mascaradas. A mula que temos en Viana do Bolo, representacións, como decía, pois, dos nosos montes, non? Os cervos, como por exemplo en Campo Becerros. Despois en Fornelos de Filloás, que é unha aldea de Viana do Bolo, pois está apatumada, non? Eso digamos que é unha representación animal dese tipo do que falaba tamén das nosas crenzas, non? Dos galegos. E, bueno, tratan de representar unha especie de ser maléfico, demo, con cornos. Bueno, isto o ano pasado, cando estiven eu aquí, pois sí que falei dela, pois dediquei bastante tempo e máis ou menos por esa representación. Temos aquí, estas son dúas novas incorporacións, porque o Entroido pois se vai nutrindo. Isto é a bicha no Tameirón e o Minotauro en Petín. Bueno, pois eu pude falar coas dúas persoas que as crearon. A bicha, ademais, está feita, bueno, pois, Xosé Poldras, bueno, por aquelas zonas, pois, bastante coñecido, grabador, pintor, é un xenio. Bueno, pois creo isto cunha, non sei se se ve ben, pero vamos, isto é unha cadeira recollida no monte, posiblemente de corzo, e, bueno, formou esa representación. Despois o Minotauro, que sale no folión de Petín,
pois leva tamén poucos anos saindo. Bueno, incorporacións destas que van chegando. A mascarada do oso de Bouchanc, que tamén leva un... van de osos, pero van vestidos con pel de ovella a maioría destas mascaradas, non? Outra máis siguen os animais presentes. O oso en Manzaneda, que saía tamén en Bidueira, e tanto como oso de Fosar das Viñas, vemos que van provistos de toxos, bueno, pois para amedrentar máis a xente, para tentar... O oso está un pouco perdido, andan aí a ver, ainda me comentaban a nai dun rapaz que está moi desto do folión da Mourela para cá, bueno, que estaban tentando mellor pois conseguir outra vez. O oso de Sande, no Concello de Cartelle, que sale xunto con outros personaxes, como son as bonitas. Despois, utilizacións de animais para a máscara, non? Como, por exemplo, serían os galos na mezquita e a pita das Eiroás. Onte, non sei se, bueno, quen estivo aquí, a verdade que asistimos a unha interesantísima conferencia do que foi a festa da pita. A pita non é realmente porque sexa o animal, sino porque a señora a que lle fan a festa, pois lle acomaban a pita, non? Pero, bueno, en todo caso, sí que leva esa representación animal a máscara. E despois mascaradas como a Xitanada en Laza, a Entrudia ou Entrudio de Pentes, no Concello de Agudiña, que digamos que eso imos ver despois noutra clasificación que fixen. Bueno, pois é o meco que remata queimado e que entra no pueblo, tanto el como o Entrudio pois entran subidos pois a lombos dun burro, pois os felos de Garabás tamén van a cabalo e, por suposto, pois o archicoñecido rei de Covelo. Bueno, este sería un pouco, hai máis, non? Pero, bueno, un pouco para saber así o que serían as representacións animais dos entroidos ourensáns. Outro que se me ocurriu pois foi un pouco sinalizarvos os mecos, non? Eses seres inanimados que, bueno, que se nos presenta que a maioría deles poñen fin á festa, rematan pois prácticamente todos queimados e digamos que son nuns casos o inicio, que cando se fan, e tamén o remate da festa, non? Bueno, temos o gran meco da Xironda, ves aí o quixen recortar así para que se vira, está sustentado por 4 persoas, para que se vexa que son as dimensións do Concello do Cualedro. O meco e fachucos de Oimbra, que, bueno, que nos no martes de Entroido, pois creo que algunha das fotos de arriba, creo que de aí me parece. Sí, temos o vídeo. Sí, que, bueno, que inundan de lume esa festa, pois é esa festa unha pasada, non se me ocurre outra palabra. Os lardeiros que temos en Viana do Bolo, o Intrudio recuperado en Viana do Bolo, que digamos que presidía os actos do Entroido, iba na comitiva do Fulión, digamos que sería o santo da procesión, non? Se nos vamos ao paralelismo cristián. Os lardeiros en Manzaneda, que como os do Viana do Bolo, pero coa particularidade de que a lardeira pues, leva sempre, lle colgan uns versos. A Intrudia e o Entrudio, do que falaba antes tamén en Pentes, que entran no pueblo pois a lombos dun burro, despois rematan queimados. Outros mecos, digamos por un nombre xenérico, pois reciben o seu nombre particular en algúns sitios, como por exemplo en Cortegada, que é o Zamaruco. En Covelo, acompañando a mascarada do rei, pois van tamén a Sante o Santo Entroido nun carro tirado por vacas, adornado, bueno, con mecos así máis representativos, pois, bueno, Barbadás e o barco de Valdeorras, que, bueno, pois fan unha gran festa cando queiman os seus mecos. A comadre e o compadre, que son, non sei se os coñecedes, en Barbadás, bonecos pequenos que fan normalmente os nenos e que se adican xoves de comadres e xoves de compadres pois a tratar de quitarse entre sí. Bueno, pois tamén sería un destes seres inanimados. O meco de Nogueira de Romuín, o meco de Xinzo de Limia, que está aí na plaza pendurado todo o tempo. En Seixalvo, en Ourense, no barrio de Seixalvo, pois Paquita e Nicanor, onte nos falaban da representación da fertilidade que levan consigo. Bueno, pois a raíz deso pois apareceu Vicentiño. En Vilarnaz, no Concello de Coles, teñen uns mecos, estes sí que non son, digamos, inanimados, porque sí que son personas que se visten, pero lles chaman, son estos mecos ou tamén mascaritas, non? Van vestidos, bueno, os trouxen porque teñen o nombre, non porque sexan, os puxen aí un pouco porque así podo falar un pouco deles. Bueno, pois van vestidos sempre, non? A muller leva unha saya feita con sábana e os sombreiros pois co almofadón do mesmo xogo. Un mandil pois con motivos florais e o home traxe, banda vermella, a muller Pamela con flores e o home un sombreiro tamén vermello. Bueno, lles chaman tamén mecos, por iso os meten aquí, inda que tamén, como digo, nalgúnas publicacións reciben o nombre de mascaritas. E despois, outro ser destos, pois, Frei Canedo, no barrio da Ponte, que é onde fan unha
non sei se a coñecedes, pois unha procesión altamente festiva onde levan en procesión a Frai Caneo, e despois pois o meco dos mecos, o meco de as teixugueiras que tallan en madeira, e o levan, non sei se sabedes un pouco a historia, bueno, pero que o levan dende a aldea a un campo, do campo a aldea, bueno, andan con el a voltas porque é unha representación de un home que iba a cobrar o pueblo e decidiron quitarse do medio o home, así non pagaban, e era fan, digamos, esa representación. Bueno, pois esta sería outra clasificación, non? Todos os... hai máis, como digo, pero bueno, tratei de destacar uns poucos. Serán un pouco en todo o compendio da provincia, pois os... eses, digamos, eses seres inanimados, non? Que aos que lle damos vida no entroido, que moitas das veces pois rematan queimados, o sea, que son uns seres pois moi efímeros, non? Estas son fotos que bueno, pois que xa non se van a poder volver a facer tal cual porque estes xa, digamos que xa afinaron. Despois quixen tamén un pouco que son as perdas e as recuperacións, non? Como todo, o entroido gaña e o entroido perde, vas recuperando e vas perdendo, non? Entonces, bueno, tratei de poñervos aí un pouco algúns. A charrúa, hai un, non sei se coñecedes, hai un documental buenísimo que creo que o título é, non sei se te coñeces, Allariz, o entroido das charrúas, dunhos 25 minutos, se pode ver en internet, en YouTube está, moi recomendable, donde xente que saía de charrúa hai moitos anos, pois falan sobre el. Oxe a charrúa xa non é esa representación tal como é, sino que, digamos, é unha forma de vivir o entroido, a xente se viste, se pon un disfraz, e xa é unha charrúa, digamos, cambiou un pouco, pero bueno, sí. Despois no Tameirón, no concello de Agudiña, pois perderon o que era o peloto e a pelota, que iban disfrazados de calquera maneira e con unha vexiga que iban golpeando. Obviamente, esos dos son montaxes que fixen eu para poder volos, non son reais, vale? Para poder volos amosar aquí un pouco, eles se vestiron e eu, bueno, pois traballando aquí co meu amigo Photoshop, pois conseguín que teñades un pouco unha percepción, porque sí que están perdidos, a ver si coñezo xente ali, os animei a ver se os recuperaban, a ver se pode ser. Maragato en Soutelo Verde, esa sí que é unha foto de, serán uns 40 anos máis ou menos. A Bacaloura no barco de Valdeorras, que tamén está perdida, pero bueno, sí que o concelleiro de Cultura bueno, pues me dixo que hai un par de anos intentaron volver a sacala, parece ser que andan aí dando eses pasos. Esa tamén é unha montaxe feita por min un pouco para que vexades o que sería, como estaría montada. O oso do que vos falei antes en Manzaneda, Murrieros da Teixeira. Na Veiga recuperaron o fareleiro, a fareleira e o zamarreiro, o recuperaron hai uns anos, un bo traballo. Capuchóns e mascaritas en Verín, a queñes dedican agora ao Venres de Compadreo. O Venres de Compadreo, non sei a veces, bueno, é o día seguinte aos Xoves de Comadres. Entonces, estos dous personajes recuperados, pois agora teñen lles dan, digamos, o protagonismo nesa noite. Protagonismo difícil porque Verín se enche de tanta xente aquela plaza que casi nin ves a ninguén. Touro, Gordo e Capuchón o mesmo en Xinzo, e despois de sei para a final, pois Viana do Bolo, porque, bueno, é un proxecto no que eu traballei, que foi a recuperación do que é a comparsa, director, músico, señorita, payaso, e despois tres personaxes do entroido dos que nos falaba Nicolás Tenorio no seu libro La aldea gallega. Son tres personaxes pois que el nos fala na primeira década de 1900, non? Entonces, bueno, pois eu publiquei unha guía sobre personaxes do entroido vianés, que o ano pasado repartín aquí entre os presentes, este ano non teño. En ela falaba desto, bueno, pois a partir de aí empezamos a traballar e a tratar de recuperar. Estou vou estender un pouco máis porque, bueno, me pega máis. Entonces este ano conseguimos, eu fixen esta lámina conmemorativa, conseguimos que despois de un século todos os personaxes do entroido vianés se volveran a xuntar, non? E a verdade que me sinto moi orgulloso de ter traballado nesto. O boteiro, a muralla e o malagato son do folión no que eu toco, é o folión alternativo. Os lardeiros son do Pou, e despois Intrudio, director, músico, señorita, payaso, Bella Zamarreiro, pois é unha recuperación en colaboración co Orfeón Vianés, que son unha xente que, bueno, ademais de cantar ben, pois tamén se implican moito que nestes temas. Desfilaron este ano polas rúas da vila, ti os pudeche ver, que estuveche por ali, e, bueno, pois digamos que conseguimos recuperar e xuntar pois todo o que tiñamos na vila. Non estou falando, Viana ten 52 aldeas, hai boteiros, hai a Patumada que vos falaba antes de Forneros, hai outro boteiro, Forneros de Filloás, en Fradelo, Quintela do Pando, teñen outro tipo de boteiro con outra máscara, non como a nosa
negra e, bueno, esas representacións das caldeiras de Pero Gotelo. En fin, bueno, pois é un proxecto que tratamos de levar a bon porto e, bueno, simplemente trouxen aquí por se había alguén pois animar a quen teña perdas, pois que estas cousas que traballando que se poden conseguir, e despois a verdad que é moi bonito telas. Ahora vamos a intentar pois eso, seguir, que siga, poder seguir saindo todos os anos, que isto non fora, digamos, flor de un día. E despois, un pouco para rematar, pois, bueno, un variado, non? Digamos, xente que se disfraza e sae vestida á rúa e crean mascaradas, non? Como, por exemplo, os anseos en Parada de Sil. Esta é unha mascarada moi recente, non chega aos 10 anos. Xente que colle sacos de patatas que os recicla e se viste que ese saco reciben o nombre de anseo, se lle dan o nombre ao personaxe. Bueno, pois o típico, se xuntan varios nun remolque, nun tractor, van por aí, o que collen entra no bar e paga os viños, o típico, bueno, pero sí que lle deron un nome, crearon unha nova mascarada, xa, como vos digo, moi recente. Manturreiro en Boado, en Sizo de Limia, o Cabreiro tamén recuperado en Muiños, Corozas e Farrampón en Pentes. Bueno, Farrampón, digamos que eu estou falando o título era os personaxes do Entroido Ourensán, pero bueno, un pouco falando do Entroido, pues se pode decir, ou polo menos eu manteño que sería as mascaradas de inverno, non? Unha festa digamos, de todo o inverno. Por iso hai personaxes que salen tamén en reis, como é o Farrampón en Pentes, ou mismo en Pentes, os virreis, ou na mezquita o zamarreiro tamén, que podes poder ver na montaxe final. Antes vos falaba dos personaxes blancos, bueno, pois poderíamos incluir Bonitas de Sande, os Bonitos de Forzar das Viñas, no Concello da Merca, Madamita e Xigante, ou tamén chamados Madamitos, en Entrimo. Hai algúns que reciben diferentes nombres. As señoritas de Mugares en Toén, que acompañan aos labardeiros, os peliqueros das Teixugueiras con eses gorros feitos con bimbio que din que só os maiores do lugar son capaces e son quen de facelos. Bueno, realmente unhas pezas artesanais dignas de ver. Madamas de Ríos, que acompañan pois os vellaróns. E despois xente que se disfraza e que reciben un nombre, pois tipo Sanxeos, pois digamos que é unha forma de disfrazarse. Ti vas do que queres, pero eres un parrampón en Campo Becerros, un rodo en Pazos de Arenteiro, en Boborás, ou, por exemplo, un farrancón no Ríos. E despois, por traer algo dunha mascarada, pois, de Covelo, pois, os bastantes e os soldados que van loitando por arrebatarlle digamos, o rei o que é a súa corona, e, bueno, toda esa voráxine para o ano seguinte. E, bueno, pois todo isto, non sei se foi un pouco rápido, pero como andamos así un pouco para conseguir o final, todo isto, pois, bueno, desemboca o que é o meu traballo final, que, pois, nada, aquí hai 135 personaxes, máscaras, do que non sei se pode ler exactamente, non se lee, non? O que son pero bueno, vos los podía recitar de memoria un por un, se queredes, empezando por aí, pero, bueno, a charrúa, isto é Laza, o peliqueiro, a morena, o peliqueiro burlón, a xitanada, a patumada e o goteiro de forneros de Filloás. Bueno, os podría ir dicindo todos un a un, se queredes, vos los digo, se non, oye, como son bastantes, pero bueno, sí que están representados. O que vos decía, por exemplo, isto en Pentes, bueno, pois mascaradas de reis, non? O virrei, Farrampón, e despois si de Entroido, as Corozas en Boborás. Bueno, un pouco, pois este o traballo que eu podo que agardo que poida ser, digamos, catalogado máscara a máscara e personaxe a personaxe, o sea, facer unha, non, Rafa? Facer unha ficha de cada un deles e poder telos, pois, catalogados. Este foi o primeiro paso, o segundo sería eso, pero non se trata de quedarse solo na provincia de Ourense, porque o Entroido galego é enorme, é grandísimo, e o que estaría ben sería ter toda Galiza representada neste traballo. Empecei, bueno, pois pola miña zona, quizás porque son máis conocedor dela, e a tiña como máis, e inda que parezca que un ano é moito, nun ano non chega a ser igual tempo suficiente como para conseguir xuntar todo, non? A veces, bueno, pues un ten tamén os seus traballos, as cousas, e non pode, e a verdad que hai que ir dar voltas. Entonces, bueno, vou a tratar de continuar, e cando este continuado, pues seguiremos informando. Bueno, pues nada máis.
Gracias. Abrimos un turno de preguntas ahora, se tenéis alguna pregunta que facerlle, eu teño alguna. Entón, As túas son complicadas, así que non as fagas. dúas. A patumada de Fornelos de Filloas é tradicional, tendes Sí. constancia de moito tempo. Sí. Sí, non sabría dicirche exactamente, pero eu a lembro dende sempre. E despois, bueno, un tema que comentou Anxo onte, que ele estivo traballando na zona de Covelo, todo eso, o tema de que a veces moitas destas máscaras, digamos, o ámbito é a comarca. Entón, igual, algunhas que están na zona fronteiriza, na zona esa de Covelo con Pontevedra, vale, era interesante ver Sí. nesa comarca as que hai do outro lado da fronteira, Sí, porque están o que falabas ti onte. relacionadas. E a pregunta era a seguinte: incluíches algunhas das máscaras que saen en Reis, que saen no Nadal, que me decía, Sí. con bo criterio, porque forman parte do mesmo ciclo. Incluso fora do Nadal, nas festas de Brán, como é, por exemplo, o Irrio en Castro Caldelas. Era o que te iba a preguntar. Están por orden alfabético, así que Porque vamos a buscala aí. Non vin o Irrio. Está, mira, está ali, na esquina, ali. Que sale na Santa... Ai, como é? A procesión, non me lembro agora, é por setembro, non? Bueno, iba a preguntar polo tema do... Sí, ese é un personaxe que falan chegado de... Sí. Bueno, nós temos a teoría de que algúns de nós da saga, de que algunhas das máscaras do entroido deste ciclo de inverno, por presión do cristianismo, igual que se axustaron os tempos, foron trasladadas ao ámbito de Semana Santa, por exemplo, convertidas nun esperpento. Demos o Centuro en Pontevedra, que é un chocalleiro, verdad? Entón, hai algunhas máscaras que os identificamos a procesión, son típicas de... As gárgolas de Celanova teñen moito que ver con todo ese mundo eclesiástico. Dicen que son seres que habitan entre as pedras do monasterio e que polo entroido que cobran vida e salen a repartir boas vibracións, digamos, ao povo, non? As gárgolas de Celanova, que están... As puxen antes en grande, as vexo mellor aquí. A verdad que son moi... Están aquí, ao lado do Irrio, aquí ao lado do Irrio. Ali onde está a punta, aquela que sale para fora. Vale, pois eso sí, falan delas de que son, digamos, eso sería, bueno, pues un personaxe blanco, non? Un personaxe que reparte ben e bondade a xente, non? En diferencia de outras, pois, que se utilizan, pois, para levar o malo, para meter medo, como son a maioría das representacións a animais que hai. Tienes alguna pregunta? Se non, de todos xeitos, ao final podemos abrir un turno para calquera dos que con tertulios que participan. Alguna cuestión, alguna dúbida, alguna pregunta? Se non, damos paso a segunda conferencia. Moi ben. Pecho por aquí. Vale, pues nada.